Eu falo galego sen cancela, sen ningún problema. Falo galego dende que cheguei, na miña lingua materna, que é o guaraní. Relacioneime sempre en galego. Gústame falar galego. Falei sempre en galego. Cada día intentamos un pouco máis falar o galego. Sempre en galego, tanto na familia como cos amigos. Eu agora relaciónome en galego sempre que podo. Para min é moi natural falar galego. Eu falo galego sen cancelas. Na forma de que pensas, sí que eu, inda que eu falara en castelán de neno, sí que pensaba como unha persoa en galego. Como verades, nos costa un pouco falar o galego, pero sí que nos gusta e o intentamos. Igualmente nos sentimos moi incorporados na sociedade de galego. Dependendo con que me relacione, podo ter o seseo, podo ter a geada. Podo responder en galego e me entenden, eu respondo en galego porque sei me expresar mellor que no castelán. No traballo suelo falar en galego. Na escola todos os rapaces falaban en galego. Aquí todos os rapaces falaban en castelán, entón eu comecei a falar en castelán. Foi no momento en que naceron os nosos fillos, sí que foi para min unha como unha perda, no? De que, sobre todo en Coruña, se non lle falas en galego aos nenos, o perden, no? Cóstame moito falar galego, porque non me expreso ben. Case falamos máis nós en galego pola práctica que eles mesmos, que son galegos, e teñen faltas que nós non temos e nós somos de fora, é como... Me custa un pouco entenderlos e entonces les falo en castelán e logo se eles me falan así, me lo explican, entonces le falo en galego, pero... Porque se fala moi pouco galego entre eles, eh? No? Con meus compañeiros falo castelán, se surxe o galego, pois sigo. Teñen que empezar elas porque senón non me atrevo. Eu falo en galego co meu mozo, sobre todo por WhatsApp, porque el fálame en galego. Despois quédaseme na cabeza e sigo escribindo en galego en Instagram e non me deu conta. Tamén me pasa. Moitas veces fálome en castelán, pero dame igual, sei que en galego me entenden. A veces a xente di que non o sabe falar, pero a veces é por medo. Cando hai xente que me fala en galego, eu evidentemente respondo en galego. No fondo, ao mellor solo lle faltou un empurrón.